Eu aquí estou en calidade de representante da Administración como concelleira de Cultura, en representación tamén do señor alcalde, pero tamén estou como membra da asociación, como integrante da asociación, aínda que últimamente non participo moito das actividades, o cal non sabedes a pena e a rabia que me dá, pero teño unha programación bastante apretada. Eu espero que este ano poda participar de algunha das saídas a buscar as setas, os cogumelos e das excursións magníficas de sendeirismo que se fan.